Empezou a pretempada, pois probablemente saíron moito mellor do que pensaba. Se poño ali a ancla, se poño ali o punto de vista. Se o poño, cando empezamos a tempada xa, que aumentamos bastante o nivel, pois máis menos, é que realmente levamos toda a tempada na horquilla de entre o posto sexto ou décimo, entonces pois sí, teño que recoñecer que cando empecé a ver os equipos, ver como se desenvolvía o Castriz contra os rivais novos, pois vin que máis menos podía ser ese o sitio de quedar. Agora falta un partido, podes quedar un pouco máis arriba, pero bueno, en definitiva, un Castriz, como te dixo, non pasou apuros, nunha temporada histórica para o equipo, non hai que perder a perspectiva en a que pois o equipo se asentou na categoría pois perfectamente. O tema da perspectiva, falamos moitas veces que é crucial. Co paso das primeiras xornadas nas que íbamos pois, relativamente ben, podía parecer que era todo liso e llano, que era moi sencillo, pero realmente o Castriz nunca estivera só outra vez en primeira autonómica, en primeira Galicia se chama ahora, e descendera pois, bastante claramente, sin competir, como quen di, e nós, pois en toda a tempada estivemos sempre lonxe dos postos de descenso, ao principio medio coqueteando con poder estar arriba, hasta que se nos foron os que acabaron arriba de verdad. Entonces, eso, tendo un poquinho de perspectiva, é unha temporada para estar moi orgullosos. Supoño que para un adestrador, para unha persoa así un tanto tiquismiquis que creo que eres, será a veces algo frustrante non poder ter números, non? Non poder ter persoas suficientes como para ter que elexir, ter que ter dúbidas. Claro, despois, dentro do resultado final, pois, se estamos sacando conclusións, analizando un poquinho todo, está claro que un dos condicionantes grandes que tivemos en contra foi o número de efectivos, de xogadores. Estivemos indo os últimos partidos 11, 12, 13... Ten dúas caras, eso, evidentemente, os xogadores sintense máis importantes, todos teñen bastantes minutos. Ben é certo que temos unha plantilla, porque eu creo que de un nivel bastante homoxéneo, entonces como que non importa cal sexa a baixa que se vai poder cubrir, o sea, nós con ter 12, 13 sabemos que o equipo vai ser competitivo en primeira autonómica, eso témolo claro, pero ao mesmo tempo perdes moito máis do que tes, o sea, perdes calidade dos entrenos, incluso o número dos entrenos por non ter xente disponible, perdes a competitividade interna, que realmente é o motor que move os xogadores, por moito que se autoexixen, se non teñen a ninguén detrás apretando, vanse relaxar, non van sacar o mellor de si mismos. Quítame a min opcións a hora de plantear os partidos, xa no plan de partido inicial e despois nos cambios que podes facer durante o mismo, pois tendo un ou dous cambios, pois evidentemente non podes facer prácticamente nada. Entonces, sí, foi un condicionante moi grande, frustrante, e ainda lle dixen aos xogadores, facendo un repasiño do partido de onte, que realmente neste ano, que sí que é para estar orgullosos, creo que foi un rendemento bo, queda má espina de saber a onde podería chegar o equipo sin todas estas vicisitudes tan contrarias. O equipo con máis menos todo o mundo disponible, entrenando ben, tomando as cousas en serio todos. Creo que este equipo, sinceramente, podría estar bastante máis arriba. Esa era a pregunta que tiño na mente agora, non? Dicirche, Miguel, ti co coñecemento que tes da categoría, do teu equipo tamén, crees que este equipo, pois, con algúns retoques, con unha cousiña máis, podría estar máis arriba? Sí, xa che digo que incluso sin retoques, que evidentemente virían de mil maravillas, pero xa só cos que somos, se as circunstancias se deran máis favorables, en canto ás baixas, pois creo que este equipo xa podría quedar bastante máis arriba, digo un pouco polos enfrontamentos directos cos rivais, os 4 que quedaron arriba, que quitando pois un par deles, que sí que nos gañaron claramente, no resto, os resultados moi reñidos, o sea, gañamos, empatamos ou perdimos, pero de un gol é o xogo moi parello,